Está xa rematada a obra de reforma do firme do Leira Parking, do aparcadoiro do ULA. O que se utilizou foi un tipo de zahorra que vai permitir pois, que, polo menos durante un tempo prolongado, pois, non se desfaga o pavimento en canto empece a chover e empecen a circular vehículos. Ademais, utilizouse zahorra de dúas cores diferentes para diferenciar a zona pola que teñen que circular os vehículos, que sería a oscura, coa que son os puntos de estacionamento, que sería a clara. Eso tamén resolvería un dos problemas nos que nos atopábamos aquí, que era que a veces pues, formaban atascos porque non estaba moi definido onde se podía estacionar e quedaba pues, as vías de saída atascadas polos vehículos estacionados. A maiores disto, fixéronse dúas novas saídas na parte máis baixa do aparcadoiro, que tamén vai permitir pues, que o tráfico poida sair con máis facilidade.